nun ateigado salón de plenos, e tal e como se agardaba, Julián Bustelo de Rianxo en Común foi investido como alcalde. Despois da constitución da nova corporación, na que todos os edís xuraron ou prometeron o seu cargo, procedeuse á elección do alcalde. Os 4 grupos con representación municipal decidiron presentar o seu cabeza de lista como candidato á alcaldía, recibindo cada un os apoios do seu grupo. Foi aí cando Julián Bustelo foi proclamado alcalde, ao ser a súa formación a forza máis votada nas eleccións do pasado 28 de maio. O novo rexedor recibiu o bastón de mando do alcalde saínte, Adolfo Muiños, despois de 12 anos á fronte do concello. No seu discurso, o novo alcalde tivo palabras de agradecemento para él, de quen destacou a súa entrega nestes anos. Quero agradecer particularmente, en nome da nova Corporación Municipal, a súa entrega durante estes últimos 12 anos. Máis dunha década de traballo ao servicio de Rianxo, exercido con honestidade, amabilidade e tolerancia, virtudes que lle soubo transmitir ás diferentes corporacións que durante este período se sucederon. Tamén se referiu a que a partir de agora terán a labor de fortalecer o concello e dar cos medios para reforzar a xestión municipal, poñendo as bases para garantir o correcto funcionamento dos servizos municipais, cumprindo tamén cos compromisos adquiridos durante a campaña. Facémonos hoxe cargo do presente para comezar a construir o futuro do noso povo. Facémolo orgullosos e orgullosas do traballo feito para chegar ata aquí, así como tremendamente ilusionados polos retos que temos por diante. Facémolo tamén con humildade, conscientes de que estamos de paso e de que máis cedo ou máis tarde este bastón de mando que hoxe recibimos do alcalde Adolfo Muiños lo entregaremos a que os veciños e veciñas lle encomenden a honrosa tarefa de gobernar Rianxo. Temos por diante a labor de fortalecer, ainda dentro das nosas posibilidades, esta administración, dar cos medios para reforzar a xestión municipal e poñer as bases para garantir o correcto funcionamento dos servizos a medio prazo, en todo o municipio, pero en particular nos núcleos máis periféricos. Serán 4 anos complicados nos que Bustelo terá un goberno en minoría, composto por tan só 5 edís dos 17 que ten a corporación, polo que deberá buscar acordos puntuais con outras formacións para sacar adiante as políticas municipais que tanto precisa o concello.